A proposta do sector contempla o reparto da cota da raia por meses e topes diferenciados para arrastre e artes menores. Evitaríase así o peche da pescaría en xuño, como ven acontecendo nos últimos anos. Tras a publicación de 2 borradores e a presentación de alegacións, a Federación Galega segue á espera de resposta por parte da Secretaría Xeral de Pesca, posto que ata o momento non se teñen tomado en conta as demandas do sector. Desde a Federación Galega diriximoslle un escrito ao Secretario General de Pesca preguntando cales eran os motivos de non contestarnos e que non se levara adiante ese borrador, e volvemos a recibir o silencio por resposta. Parécenos a todas luces injusto de que despois do esforzo que pasou o sector para ser capaces de xuntarnos, de consensuar, porque todas as asociacións estamos de acordo en que o que non queremos é que a raia peche, e sobre todo pensando xa nos descartes do ano que ven, que se tes unha especie cerrada é que igual, como seas propenso a pescala, se non cambian a norma, vas ter que quedar en terra. Os produtores apoian a viabilidade da súa proposta nos datos, posto que ata o momento tan só se leva consumido o 40% do stock. O único que obtivemos de forma oficiosa nunha conversa que tuven co subdirector de Caladero Nacional é que o stock iba bastante ben, que iba consumido un 40%, pero bueno, seguimos sin entender porque non se responde a unha iniciativa do sector, das poucas que tomamos, o sea que o de coxestión dos recursos e a gobernanza dos recursos, a verdade é que é unha palabra moi bonita, e como literatura queda moi ben en todo tipo de... Na PPC incluya, e fálase moi abertamente desta palabra, pero a verdade é que non nos deixan desarrollar, e nós queremos ser partícipes na gestión dos recursos, porque nós vivimos dos recursos pesqueiros, non? Polo momento, a única notificación que recibiron foi o peche da raia mosaico, que non se pode capturar dende onte mesmo. Con respecto a outras variedades da especie, seguen sen contestación.